Buenas tardes de nuevo a todos los que estáis presentes en la sala y todos los que estáis conectados de manera telemática. Proseguimos ya con las jornadas que comenzaron ayer en este ciclo de avances en ciencia y tecnología dedicado a la inteligencia artificial. Y la sesión de hoy, martes, pues está dedicada ya, como pone en el programa, la inteligencia artificial, nanosabida, en donde vemos algunas otras aplicaciones diferentes a las que se vieron ayer, como es la inteligencia artificial aplicada a las tecnologías lingüísticas, a la inteligencia artificial aplicada a la salud y al empleo. Creo que los ponentes son de primera línea, entonces creo que las charlas van a ser muy amenas y de interés al gran público, que, como se dijo ayer, pues es una de las funciones de la Real Academia Galega de Ciencias, ¿no? El interés que tenemos los científicos por aproximar la ciencia al gran público, ¿no? Y creo que la filosofía que tenemos en la academia pues está cumpliendo no solo con este ciclo, sino con múltiples actividades que realiza la academia. Bueno, tengo el placer de presentar a mi derecha al socio director de la empresa Plesus Tech, que es uno de los, además, patrocinadores de este ciclo. Entonces, muchas gracias, que ahora os va a dirigir unas palabras. También, si no me equivoco, pues es también directivo del Clúster Salud de Galicia, que está muy apropiada por una de las charlas que se va a impartir hoy, dedicada a la inteligencia artificial y la salud. Cuando quieras. Bueno, buenas tardes a todos. Antes de nada, agradecer a la Real Academia Gallega de Ciencia que nos haya invitado a colaborar en estas jornadas, que consideramos que son de máximo interés para la sociedad en general y, desde luego, para los sectores de actividad económica de Galicia, ¿no? En este sentido, simplemente, bueno, antes de dar paso a Senén y a los ponentes de esta tarde, a daros cuatro o cinco referencias de lo que es Plesus Tech en el mercado de las tecnologías de la información y las comunicaciones. Somos una compañía de más de 3.000 profesionales actualmente, con una presencia a nivel nacional en todas las comunidades autónomas, y a nivel internacional estamos desarrollando proyectos en tecnologías de información en más de 50 países y en los 5 continentes, ¿no? Eso para, bueno, dar una perspectiva de toda la actividad que realizamos ligadas al sector, ¿no? Desde el punto de vista empresarial y de la inteligencia artificial, nuestro máximo interés e implicación en el desarrollo de la inteligencia artificial en Galicia y para todos los sectores de actividad. En este sentido, bueno, colaboramos y trabajamos en un esquema de innovación abierta con todos los centros tecnológicos que hay en Galicia, ligados a las universidades, con los grupos de investigación, ya desarrollando proyectos para la vida real y que sirvan para todos los sectores de actividad y económicos de Galicia, y obviamente desde Galicia llevarlo y operarlo en el resto de mercados en los que estamos presentes. Por tanto, para nosotros es un tema de máximo interés, y por eso el agradecer a la Real Academia que nos permita colaborar en estas jornadas. Muchas gracias. Bueno, os dejo, como ayer, con el coordinador del ciclo, con Senén Barro, que os va a dar también instrucciones, como ayer. Eso es. Sí. A eso me iba a dedicar precisamente. Sí, bueno, primero darle las gracias a Manuel y a Plexus, ¿no? No solo por colaborar en esta iniciativa, que eso es importante, sino porque es un socio recurrente de todas las propuestas que se trasladan. Es una empresa xa global, pero que ten muy claro que naceu aquí en Galicia, aquí en Santiago en particular, y que eso está no seu ADN, no seu discurso, pero o que máis importante, na súa acción, no seu compromiso. Por lo tanto, quero agradecervolo, porque a verdade é que sempre hai unha moi boa recepción a todo o que planteamos, ¿no? E despois instruccións, efectivamente, pero bueno, son básicamente as de onte, pero como vedes, empezamos puntualmente e acabaremos puntualmente, sobre todo por vos, porque facedes algúns, ademais, un esforzo moi grande por desplazarvos de Ourense,
da Coruña, tedes que volver, os que somos de aquí, pois unha vez que remata, imos a tomar unha cervexa e a cear, pero vos tedes aínda un camiño por diante, por tanto, hai que cumplir cos horarios. Eso que vos digo a vos, eu digo expresamente como un rogo aos ponentes, non? Porque, recordade, tedes 45 minutos, pero é importante que quede algún tempo. O mellor ese tempo non se emprega de forma directa para facervos preguntas e queda para o final. No caso de Pablo Gamallo, que non podrá estar con nós ao final, sí que de haber preguntas é importante que as poda responder de forma directa antes de marchar, sin prolongar en todo caso o seu tempo, non? No resto, pois o mellor quedan para despois, pero non pasa nada porque daremos máis tempo. Onte se viu que precisamente esa media hora final quedou moi escasa, que sería moito máis interesante ampliála, porque ao final aí o que ocurre é que respondemos aos intereses directos que nos expresan a xente que nos sigue, tanto presencialmente como en modo virtual. Por certo, que hai máis de casi 200 persoas inscritas para o formato virtual, e aquí onte estuve este mes de 70, hoxe o número é moi parecido, e realmente é un éxito enorme, non? Demostración de que este tema é un tema realmente que, bueno, que ten atractivo e que a xente, e isto é moi bo, pois quere saber del, quere informarse e quere, ademais, e con ese objetivo, con esa visión se deseñou o programa, ter unha visión ampla, non? Incluso os que moitos dos que estades aquí sodes xa especialistas ou proto especialistas, dices, en camiño da inteligencia artificial. Pero estou convencido de que vos interesa moito non só saber moito de algoritmos de aprendizaxe automática, de grandes modelos de linguaxe e de aplicacións máis ou menos específicas, sino ter unha visión de amplo espectro. Eu son dos que opinan, incluso escribín, que quen só sabe de inteligencia artificial non sabe realmente inteligencia artificial. Es decir, ten que saber de moitas máis cousas nas que a inteligencia artificial hoxe está impactando de forma directa nas nosas vidas, no noso emprego, na nosa saúde, na nosa educación, nas nosas linguas e en preservalas, porque como non nas falen as máquinas, non nas imos a falarnos. E isto vai a ser así, é evidente. Non? Bueno, disto, quen sabe máis que eu, vai a falar despois, así que non me quero estender. Teremos tamén o descanso, no mismo sitio que onte, acordádevos, a ir ás Nunes, e, por tanto, xa estades entrenados, xa ides co control piloto automático, e listo, é a puntualidade para de todas e de todos, vale? E nada máis, agradecerlle pois a Academia, a vicepresidenta que un día máis nos acompaña aquí, e insisto no de Plexus, que agradecemos moito. Gracias. Empezamos. Bueno, xa empezamos antes, pero agora empezamos ca charlas. Ou continuamos ca charlas. Vamos a dar un aplauso, non? Porque a verdade... Son ellos los que nos tienen que enseñar. Imos a dar, pois... Pablo, cando queiras... Bueno, pues moi brevemente, porque de todas e todos os poñentes realmente, e isto non é unha forma de falar, se podría falar moito tempo do traballo que levan feito, dos méritos, da visión en moitos casos para levar adiante pois a súa investigación, a súa docencia, xente comprometida coa universidade realmente, e iso pois, sempre é un gusto, non? Comenzamos con si atopo a vista. Porque, como xa vos dixen, eu os coñezo a todos e en algún caso de tempo atrás. Por lo tanto, o que máis me gustaría é presentárvolos coa miña experiencia, non? O que opino deles. Pero, bueno, teño que ler un trociño que tamén sirve para situar, non? Pero, bueno, Pablo é un lingüista, pero é investigador do CITIUS. E cando digo pero, o digo en sentido moi positivo. É dicir, un centro como o noso precisamente mellora na medida en que tamén incorpora xente de outros perfis. Xente que non somos, eu son físico, hai moito enxeñeiro informático, hai algúns matemáticos, digamos que abundan, lóxicamente,
o que podemos chamar as disciplinas máis tradicionais dentro do que a órbita da inteligencia artificial ou das tecnoloxías inteligentes. Pero xusto outras visións non só complementan, sino que reforzan realmente o valor do centro. Pero ademais ele é un lingüista cunhos coñecementos de computación moi potentes. Quer dicir que podería pasarse para outro lado, non dicirlle a ninguén que é lingüista, vamos, é obvio polo que sabe ou polo que fixo que é así. Pero ademais é unha persona moi polivalente. Creou unha spin-off de tecnoloxías lingüísticas hai máis de 10 anos e o problema é que a creou antes de tempo, unha década antes de tempo. Se a tivera creado hoxe, con seguridade sería unha empresa desas de moi rápido crecimento e éxito, pero a creou cando este mundo, bueno, e en plena crise tamén. En plena crise, ao mellor falas ti algo deso, porque tamén esa historia é moi interesante. Bueno, non sei, pero non vou eu agora a enrollarme aquí con estas cousas, pero iso é moi interesante, ¿no? Xa o dixemos onte con Alejandro, esa valentía, el non abandonou a academia, en todo caso, pero iso aínda é un esforzo suplementario, porque significa estar levando todo o día pois dúas presións moi grandes, ¿no? Bueno, doutor pola Universidade Blaise Pascal de Francia, postdoc no Centro de Inteligencia Artificial da Universidade Nova de Lisboa, en Portugal. É profesor da Facultade de Filoloxía, pero, como os digo, investigador do CITIUS. Cilenis era a empresa que el creou no seu momento. E é o presidente do Comité Organizador de Propor 2024, que é o congreso máis importante científico alrededor da lingua portuguesa, que agora, ademais, incorpora tamén o galego por primeira vez como lingua do Congreso. Organízase, por tanto, o ano que ven, e esta é unha, bueno, pues unha moi boa nova para o centro, para a universidade e, desde logo, para Galicia tamén. Coordina unha European Training Network. Esto son, vos explico para que non sepa. Hai redes europeas alrededor de ámbitos científicos que están orientadas sobre todo á formación de novos doutores e doutoras en ese ámbito. Entón, colaboran, é como se fora un proxecto europeo, pero destinado non a un obxectivo científico concreto, sino que hai moitos asociados a distintas teses de doutoramento que, de forma en parte cooperativa, se forman dentro da rede, de acordo? Hai empresas e hai tamén universidades de distintos países de Europa. Pois el coordina dende o CITIUS Hybrids. Despois, o mellor, comenta algo desto. Tampouco teño previsto, pero... Bueno, pero que eu non podo comentar máis, pois senón son impertinentes. Ademais, temos o ILGA, o Instituto da Lingua Galega, e o CITIUS, coordinamos o proxecto NOS, que é o proxecto de tecnoloxías lingüísticas para o galego, de acordo? Para poñer o galego na sociedade, na economía digital. E eu diría, isto pode parecer un pouco exagerado, pero eu diría para tamén axudar a garantir que o galego sobreviva, non? E ele é un dos investigadores principales deste proxecto. En particular, traballa na parte de tecnoloxías lingüísticas en texto. E nada máis, agora o tempo é teu e adiante. Gracias, vale. Pablo. Moi ben, graciñas, Enén, pola presentación. Bueno, graciñas polo convite e graciñas tamén por sustituirme despois na mesa redonda, o sea que debo che moitas cervezas, moitos cafés. Nesta presentación vou centrarme nas tecnoloxías lingüísticas e tamén no proxecto NOS, que mencionou Senén, un dos proxectos nos que estuve envolvido, porque ten que ver moito coas tecnoloxías lingüísticas e tamén co galego, non? Hai que dicir que, bueno, pois este proxecto, en que, bueno, vou falar despois del, porque antes vou centrarme nunha introducción a con uns conceptos básicos. Ese proxecto, pois, está organizado, desenvólvese tanto por parte do OSCE como por parte da Xunta, ¿no? Dentro do OSCE, pois, estamos envolvidos o CITIUS, por un lado, e tamén o Instituto da Lingua Galega, por outro. Bueno, iso que quede xa ben claro agora, pero volverei sobre ese tema despois. Vale.
Porque vamos, o que é un pouco a organización desta presentación é ben simples, vou comenzar falando dos conceptos básicos actuais que están por detrás da maioría das tecnoloxías lingüísticas, que son os grandes modelos de lingua. Vou contextualizar un poquinho esta tecnoloxía un pouco para coñecela, bueno, para darvos algunhas ideas básicas sobre como funcionan e que cousas positivas teñen e tamén que cousas negativas. Tamén falaremos de algúns problemas que teñen. Para centrarnos despois no proxecto NOS, ¿no? Tanto os primeiros pasos, o que estivemos a facer, como o estado actual e os próximos pasos que queremos dar. Entón, centrémonos agora neste concepto de grandes modelos de lingua, ¿no? Bueno, eu creo que foi a nivel do público, do coñecemento que se deu, o coñecemento que se deu por parte destes modelos, desta tecnoloxía, comezou coa aparición de ChatGPT, ¿no? Que non é máis que un refinamento dun outro gran modelo GPT, do que falarei agora, pero que, bueno, pola súa... no momento que apareceu, realmente, pues, o gran público nos medios de comunicación apareceu moito apareceron en moitos medios de comunicación as posibilidades que tiña esta tecnoloxía e un pouco como resumo dese grande acontecimento un pouco excepcional, ¿no? E ao cal non estábamos acostumados nesta área, foi un tuit de Sam Altman, que é o CEO da empresa OpenAI, que foi o que desenvolveu o modelo e que, bueno, que tamén, bueno, colabora con Microsoft, pero, bueno, máis é unha startup norteamericana. E, bueno, neste tuit comenta que conseguiron 1 millón de usuarios en 5 días. Pois un pouco para contextualizar este fito, podemos colocar aquí o que demoraron outras grandes startups, outros grandes, ou sobre todo os produtos coñecidos de outras grandes empresas en chegar, canto tempo tardaron en chegar o millón de usuarios, non? Si ChatGPT tardou 5 días, Netflix tardou 3 anos, e é certo que hai que de pago, non? Pero, bueno, Facebook 10 meses, Spotify 5 meses, Instagram 2 meses e medio. É dicir, que foi un evento absolutamente espectacular. Isto, ademais, tratándose dunha ferramenta puramente lingüística, ¿no? O sea, foi algo que cambiou un pouco o que era habitual na nosa área, que, bueno, nos traballábamos dentro dun contexto de bastante calma, por decirlo de alguna maneira. Pero a partir de aquí, pues, creáronse moitísimas expectativas. Cambiou bastante a forma de traballar que temos agora, pois agora traballamos, pois, probablemente como con unha presión máis alta para crear modelos parecidos a ChatGPT, porque agora este e outros modelos parecidos son estado de arte, pois se non facemos cousas parecidas a esta, pois non conseguimos convencer a xente que nos financien os proxectos, ¿no? Basicamente. Aquí tamén neste mapa estou coloco o que son os grandes modelos que hai, porque, bueno, ChatGPT non é máis que un deles, de feito nin sequera está aquí porque na súa definición non entraría como un gran modelo xenérico, porque é un modelo adaptado ao diálogo. Aquí están os modelos xenéricos que se poden adaptar a outros modelos como ChatGPT. De feito, sería este de aquí, unha versión deste de aquí, ChatGPT-3, sería ChatGPT-3.5, a base, o modelo base, a partir do cal se creou GPT.
Ben, aquí os círculos corresponden aos tamaños. E depois hai algunha outra información, que canto máis grande o círculo, máis tamaño ten o modelo. O tamaño mídese, neste caso, por número de parámetros. Non? O sea, os modelos máis grandes que vedes aí, o PALM e o MTNLG, son modelos de 540.000 millóns de parámetros. 540.000, 530.000, respectivamente. As cores están ligadas a infraestructura que está detrás, é dicir, a mesma cor significa que é a mesma infraestructura, pero con diferentes tamaños, diferentes corpus, normalmente a mesma empresa ou a mesma institución. Por exemplo, en azul temos Google ou DeepMind, que é a empresa ligada a Google, ¿no? Como vedes, ten moitos modelos. Si tendes, cando o círculo está pechado, significa que o modelo é pechado tamén. Como vedes, hai varios que están pechados e moitos que están abertos. Dentro dos abertos tamén hai diferentes graus de abertura. De feito, hai xente que di que ningún é realmente aberto, porque hai algún tipo de restricción, ¿no? Pero isto son cuestións de legalidade, ¿no? Pero bueno, hai nos abertos, hai nos pechados. Este azul oscuro aí está detrás Meta, por tanto temos Google, temos Meta, es decir, Meta temos Galáctica o Llama, que agora un modelo aberto. Meta, o que a diferencia de Google, neste caso fai modelos abertos, iso é moi curioso tamén. Evidentemente de facer modelos abertos é que hai moitas universidades que os utiliza para investigación. Por exemplo, a partir de Llama, Stanford creou Alpaca, que é unha especie de chat GPT aberto, por decirlo de alguma maneira. Es decir, que, bueno, hay todo este ecosistema agora de modelos enormes que comenzaron a partir de 2018, convertese unha especie de guerra xeopolítica tamén, porque, hubo un momento en que se comenzaron a facer modelos cada vez máis grandes, pero a partir de 2022, como vedes, parouse un pouco ese crecimento, e fanse modelos medianos, ¿no? Porque, bueno, vese tamén que os modelos medianos teñen tamén unha capacidade moi boa, sempre cando, pois, haxa un equilibrio na maneira como se construen, é dicir, número de palabras, con parámetros e outro tipo de criterios fan con que se consiga unha maior eficacia, mesmo se o tamaño non é maior que outros. Tamén isto é debido probablemente ao feito de que finais de 2022 ou 2023, non me lembro ben, houve aquela carta famosa de moitos investigadores e mesmo empresarios, como Elon Musk, por exemplo, que dixeron paremos un poquinho os motores, paremos un poquinho de facer modelos excesivamente grandes, que non sabemos moi ben como funcionan, e estudemos antes, pois, vamos a estudalos e comprendelos mellor, e despois, pois, bueno, pois, cando se fagan máis grandes, que se fagan con sentidiño, non? Un pouco foi iso. Non sei se esa carta tivo alguna repercusión en que a partir de 2023 a neste ano non houve ningún modelo maior dos que se construíron en 2022. A diferencia está en GPT-4. GPT-4, como aí aparece con ese tamaño, que non é real. Primeiro, porque non se publicou cal é o seu tamaño, ainda que hai por aí rumores, hai tweet que está composto por 8 diferentes modelos de 200.000 millóns de parámetros, máis ou menos, 220.000 millóns, creo que son, 8 modelos diferentes, pois que están unidos mediante un sistema, pois, de axentes, de xestión de axentes. Chámanse a un en función de cal é a temática, de cal é o dominio, e en total, pois, estaríamos a falar de 1,7 trillóns, ¿no? De 1, máis ou menos, creo que foi, vamos, segundo estes rumores, porque ao final non hai documentación oficial da empresa OpenAI. Estamos falando de 1,7 billóns en números europeos, ¿no?
Tamén como falaba de xeopolítica, sí, porque bueno, aí temos un Rosa o GLM 130, pois pues, para chinés, tamén ten inglés, pero basicamente chinés, o Yalm este para ruso. Hai algún árabe por aí tamén. Bueno, é dicir que hai startups tamén europeas en violeta, israelí, temos polo tanto basicamente moitas empresas e sobre todo as grandes corporacións norteamericanas xunto con outros países estratégicos que tamén queren ter o seu gran modelo, ¿no? Entón, claro, vemos aquí un pouco esa como necesidade, ¿no? de ter modelos e poder controlalos tamén, porque claro, non é o mesmo pues, utilizar GPT-4 a partir dun API ou algo así, que ter o teu propio modelo e poder adaptalo ás túas necesidades sin ter que depender dunha empresa, ¿no? Para iso. Ben, vou comentar un poquinho algunhas características técnicas dos modelos, pero simplemente para que deixades tamén os tipos e un poquinho a evolución. Aquí temos detrás destes grandes modelos, en todos eles hai arquitectura chamada de Transformers, ¿no? que foi criada en Google en 2017. Tedes aí sería a vosa esquerda, no paper de Baswani, 2017, onde aparece a arquitectura básica dun transformer tipo sequence to sequence, secuencia to secuencia, a secuencia a secuencia, que se utilizan sobre todo en traducción automática, que teñen unha parte de codificación, a parte de descodificación. E en todos eles, a parte innovadora é a que aparece aquí, son estes layers de atención. É a atención o que fai destes modelos algo diferente o que eran as anteriores redes neuronais. Porque detrás, bueno, como vedes tamén, ten un feed forward, é dicir, ten un sub-layer, unha subcamada básica de... Sí, ten razón, que tens isto aí, non lo vira. Bueno, unha subcamada dunha red de prealimentación ou... Estas de aquí son a maioría dos tercios dos parámetros están nestas pequenas, bueno, nestas redes básicas, son redes neuronais básicas, mas o fundamental está na atención, que é un elemento que permite tomar en conta o contexto. En termos textuais, pues, é o que permite pôr atención pues, estamos falando de texto, as palabras máis relevantes de unha palabra, as palabras as que dirixe maior atención dentro dun texto. E son eses elementos, tamén que se chaman sublayers de atención ou subcamadas de atención, as que fan destes transformers unhas arquitecturas neuronais moi potentes e moi adaptables para moitísimas tarefas. Bueno, hai moitísimas outras características interesantes, pero esa é a principal. Hai que decir que, bueno, que agora esta normalización se fai aquí antes, son cousas novas que hai agora, pero por iso que este debuxo non está adaptado aos transformes que se fan agora. E o que é máis curioso, pero isto sí que é curioso comentalo, e é que se ven esta é con este encoder, este decoder, onde, bueno, con dúas camadas de atención, está unha cross attention, porque, bueno, aquí en traducción automática sería que tomas as palabras do encoder atenden as palabras do decoder, é dicir, as palabras da lingua que vai ser traducida atenden as palabras das linguas que vai ser traducida efectivamente. Pero o que é curioso é que os modelos, e aquí por iso coloco isto aquí agora, os modelos actuais, sobre todo os modelos xerativos como o GPT, e a maioría dos que agora vos mostrarei, teñen unha simplificación desta arquitectura.
aquí en Radford, 2018, temos a arquitectura de XPT2, con 12 layers. Bueno, tamén hai que decir que isto é simplemente o que aparece nun layer, nunha camada. É decir, aquí pode haber 12 ou 100 e pico camadas como haberían en chat XPT3, en XPT4, perdón, XPT3. En XPT4 non sei cantas hai, porque non se publicou. Aquí hai 12, que en XPT2 hai 12 camadas, e o que temos aquí é simplemente unha simplificación do decoder. Elimínase a cross attention, que sería esta, a cross multi-head attention, e quedase só con a masked multi-head attention. Esta atención é a que chamase mascarada porque non miras as palabras que veñen despois dunha frase, sino que miras todo o que ven anterior, todo o anterior, mas ocultas o que ven despois. Tamén se chama por iso autorregresiva. E como vedes, pois, o que curioso é que os modelos actuais que se están facendo basicamente son unha simplificación da arquitectura inicial. Bueno, tenemos aquí máis cousas. Aquí tendes como sería a arquitectura inicial con un encoder e un decoder, codificación e descodificación. Hai modelos que só teñen un encoder, que serían os BERT, e estes sirven sobre todo para clasificación, de, por exemplo, análise de sentimentos. Son moi útiles para esas cousas. Despois temos uns pouquiños que son realmente con encoder e decoder, que son basicamente os que se utilizan para a traducción automática, e despois temos, aquí só puse en XPT, pero toda a familia de decoders que veremos agora, que só teñen o descodificador. Aquí, ainda que non vexades, simplemente coas cores, temos a xenealoxía dos transformers. Estamos falando de algo moi recente, 2018, pero temos aquí nesta árbore xenealóxica pois cousas que non son aínda transformers, pero que se van convertir en transformers, que son os primeiros grandes modelos, pero que non tiñan atención, e os primeiros modelos eran sobre todo con só encoder, pero acabaron en 2021 de facerse novas arquitecturas deste tipo. Sí que houve algunhas pocas arquitecturas de tipo encoder-decoder, que tendes aquí en verde, ainda hai algunhas novas, pero bueno, non hai moitas, e este é a gran revolución. Aquí está o ChatGPT, aquí están o só decoder, que vimos antes, só con descodificador, que son os que se fan agora. Son arquitecturas máis simples, pero moi potentes, sobre todo cando escalan con moitos miles de millóns de parámetros. Bueno. Unha cousa moi interesante dos modelos de lingua é a súa capacidade de adaptación a todo tipo de tarefas. Aquí tendes o modelo base, sería pois a arquitectura esta transformer que temos, que aprende, é treinada e adestrada a partir de datos, que poden ser texto-voz, poden ser imaxes, pero bueno, texto-voz. Temos o noso modelo base que pode ser despois adaptado a diferentes tarefas e creando modelos adaptados, axustados a esas tarefas. Aquí faltaría unha tarefa que é diálogo, non sei por que non a coloquei aquí. Faltaría diálogo e aquí teríamos o ChatGPT, sería un modeliño destes, adaptado a diálogo a partir dun gran modelo base que ten toda a información semántica necesaria, pero xenérica, non está adaptado a tarefas concretas. Que pasa agora? Que con ChatGPT realmente adaptase ao diálogo, pero tamén ao resto de tarefas. Isto tamén é unha das revolucións agora deste último ano, destes dos últimos anos, en que estes modelos agora poden adaptarse a multitarefas. Poden facer, ao mesmo tempo que dialogan, podenche facer unha análise sintáctica, análise de sentimentos, podenche responder todo tipo de preguntas, outra cousa é que respondan ben.
Hai un dato interesante desde o punto de vista económico, isto coloquei no aquí porque como estamos na Confederación de Empresarios e tal, pois pues, me interesa. E é que unha fonte é unha estimativa de Bloomberg moi recente, sobre a inteligencia artificial xerativa, é dicir sobre só estes modelos, aquela parte marrón que coloquei na xenealoxía, a parte puramente xerativa, porque esos modelos os modelos xerativos son os modelos con só decoder, con só de descodificación. E entón, pois, bueno, mentres que agora en 2023 estamos con 67.000 millóns, isto está en B, isto sería 67 billion en inglés, ¿no? 67.000 millóns de euros de ingresos, a estimativa para 2032 vedes como vai crecendo. Isto, creo que isto serían trillóns, ¿no? Sería un billón, efectivamente. O sea, o crecimento é moi grande. Que pasa? No, son estimativas. Eu, a verdade, non sei como fan estas cousas. Non teño ni idea. Eu, pero bueno... Como... Sí, me preguntaron a ChatGPT cante como vai medrar. Non o sei. Ben, vamos colocar algúns dos problemas que teñen estes modelos. Porque bueno, tamén é moi importante tomarlos en conta, non? Además, se non houvese problemas, non sería divertido. Necesito unha cantidad gigantesca de datos para poder treinalos. O que é difícil de corregir é limpar mesmo automáticamente. Porque, vamos, estamos falando agora de trillóns tamén, para decir, billóns de palabras, de tokens, para os grandes modelos actuais. Os grandes, e esas son moitas palabras. E son moi difíciles de actualizar tamén, está relacionado porque o readestramento é moi custoso. O sea, retreinar estes modelos custa moito. Sabedes que en ChatGPT, bueno, que é parte gratuita, non é GPT-4, en ChatGPT ainda abordín que por menos os estiven probando e ainda en algúns casos que fago algunhas preguntas dín, isto vai até 2021, que non é certo porque estiveron ainda reactualizando, pero non readestran o modelo base. O que fan é tunear, o sea, afinar certas cousas, porque bueno, o proceso de axuste do modelo faise con outros pequenos datos que ese sí que se poden ir actualizando con máis facilidade, pero que o modelo base é moi custoso. Son pouco fiables cos feitos, pero realmente sí, ainda teñen moitísimos problemas para dar información fiable ao se mesmo. Estive facendo as probas, son as probas que fago sempre, pedindolle aos científicos galegos máis relevantes. Sempre coloca Ramón y Cajal. Nado ou nacido, non sei como se dicía, nado en Petín, Ourense. Tanto se lle preguntades en español como en galego. En navarro, Ramón y Cajal, non naceu en Petín. Además, eu sei no ver porque a miña irmá vive ali, meu cuñado é dali, de Petín. Vamos, chamoume a atención iso de Petín, Ourense. Non sei onde sacou iso. Cando lle preguntades mulleres científicas, aínda alucina máis, no sentido de dar máis información extraña. Aparecen mulleres, nomes de mulleres, por exemplo, unha especialista informática en inteligencia artificial, totalmente desconhecida. Podes facer esas preguntas, tanto en español e en galego, responde a mesma lista. Depende un poquinho de como lle fagades esa pregunta, pero vamos, que non é fiable en ese sentido, ¿no? Con datos... Hai estrategias para solventar estes problemas e eu creo que se van ir solventando, pero hai que cambiar moito tipo de estrategia. Non se aliña coas expectativas humanas, é dicir, ten problemas de nesgo, racistas, de xénero, que hai que controlar moi ben, pero eses problemas están nos datos, claro, evidentemente, pero hai que tomar en conta estes problemas. Hai un problema, pero que derivado de que foi demasiado ben, que é indistinguible do texto xerado por humanos. Isto pode crear moita desinformación de forma moi natural, moi humana.
e non sabemos se foi creado automáticamente ou non, porque xa o texto é de unha calidade moi grande e é moi difícil saber se foi creado por humanos ou non. E despois a avaliación destes modelos tamén é complicada, non? Como avaliálos, aquí hai moita investigación ainda por facer. Xa para acabar co tema dos modelos, despois deixo 5 minutos para falar do proxecto nos, porque non me vai quedar máis tempo, pero bueno, outro problema, outro gran problema, é o costo enerxético, que vedes o número de flops, de operacións por segundo, que se necesitan, isto está en Z flops, este número, por lo tanto, ten aquí, pero non o sabía, 21 ceros, eso xa non sei o que, eso xa conceptualmente non sei moi ben o que, 21 ceros, en máis de un trillón, máis que estamos falando de cousas máis de trillóns, 1000 trillóns serían, sí, pode ser, trillóns europeos, sí, vale. É dicir, un crecimento moi grande. Claro, isto sí. Claro, sí, sí. Pero bueno, eso xa non... Sí, bueno, eso, 21 ceros hai aquí. claro, o custo, despois isto se empegada de CO2 é enorme, o treinar o Palma, este que o... coloquei aquí o Palma, que é o máis... Colocouse aquí, porque non é... bueno, isto non o fixen, pensei que estaba citada aquí a imaxe, bueno, non está. Disculpad. Este Palm ten un custo de poder, un consumo enerxético de varios miles de megavatios, perdón, que equivalen ao consumo de Nova York nun día, basicamente. O sea que es un pouco para contextualizar o gasto enerxético require só o treino. É dicir, en inferencia gasta moito menos, pero en inferencia está constantemente ser usado. É dicir, cada vez que usamos... Claro, evidentemente, en inferencia o gasto é moito menor, pero hai que ver tamén cal sería o gasto que hai pues, das consultas diarias que se fan a ChatGPT, por exemplo. Ben, vamos agora a falar do proxecto nos, moi brevemente. Vou expor aquí cales son os desafíos, ¿no? Que temos neste proxecto, crear os medios digitais necesarios para que o galego prospere como lingua viva na era digital e crear un ecosistema galego innovador alrededor das tecnologías da linguaxe, ¿no? Basicamente estes son os desafíos que están detrás do proxecto e para un pouco bueno, poder afrontar, ¿no? Eses desafíos, pues, colocamos estes objetivos, ¿no? Son desenvolver recursos, modelos e ferramentas para o galego, sempre con licenzas libres, e despois elaborar demostradores para que permitan visibilizar estes recursos, estes modelos, e ao mesmo tempo pois, facilitar que empresas e institucións desenvolvan casos de uso con eles, non? Durante 2022 estivemos traballando con o Instituto Galego da Lingua, co ILGA, na parte de voz e na parte de texto. Na parte de voz, con síntese e recoñecemento da voz, da fala, na parte de texto, con traducción automática. Comezando un poquinho a pensar algo en sistemas de diálogo, de xeración automática, pero iso un poquinho en background, ¿no? No fondo. ¿No? Nos centrámonos, sobre todo, nesas tres tarefas que tedes aí marcadas, ¿no? Tivemos tamén, estivemos contactando con empresas que nos poden fornecer datos, ¿no? Todo pues, o Parlamento de Galicia, Consello de Cultura, para a Radio Galega, pois empresas que teñan datos que podemos nos pues, digitalizar e utilizar para o treino dos modelos, ¿no? Estas son as que xa, pues, que xa temos convenio e temos algunhas máis e bastantes en proceso. Son, como vedes, de diferentes sectores. Os recursos e os modelos son de libre acceso, temos tanto en GitHub, en Hugging Face, onde subimos os modelos, que é unha plataforma onde se poden subir, onde hai nestes momentos centos de miles de modelos, de feito, e en Zenodo tamén colocamos recursos, é dicir, bueno, hai un
Na página web do proxecto tendes acceso a estas outras páxinas onde podedes acceder a estes recursos e modelos, es decir, o que levamos feito, ¿no? Aquí podedes ver claramente e podedes baixar o que levamos feito. Nos, nos sitios, focámonos na parte texto, portanto, estivemos traballando moito en traducción automática, creamos, utilizamos unha arquitectura de traducción neuronal para traducir o galego a castelán e o inglés, agora estamos tamén co euskera e co catalán. Aquí teño unha pequena, unha mini demo de segundos, onde podedes ver como funciona unha traducción do inglés ao galego co uso. Pasou moito tempo desde que soube de ti. Algúns amigos e eu organizamos unha viaxe en maio e me puxen a Galicia como lugar de visita. Ainda non decidimos as datas en ningún lugar onde ficar. Poderías darnos alguna información sobre que facer en maio en Galicia? Até breve. Emilio. Bueno, a parte de traducción foi o que estivemos desenvolvendo no CITUS, é dicir, todo isto parte dun texto en inglés, traducímolo, e despois esta xeración textual foi feita basicamente tamén foi feita no ILGA, no Instituto da Lingua, onde están traballando máis na parte de voz. Para poder, na traducción automática, tamén é necesario moitos datos, unha das estrategias que utilizamos foi coller moitos textos portugués-inglés, portugués-español, sobre todo do Parlamento Europeo, pero tamén de subtítulos, e adaptámoslos ao galego oficial. Esa foi unha estrategia que nos permitiu ter datos suficientes para o treino destes grandes modelos. Ben, agora, simplemente vou comentar agora de forma moi rápida e xa remato con iso, que estamos facendo e que vamos facer dentro do proxecto NOS. Os objetivos da USC concretamente, bueno, nestes momentos estamos nun proxecto, o proxecto ILENIA, chamámoslo así, que é un proxecto coordinado polo Barcelona Supercomputing, o BSC, no que participa tanto o BSC como un centro HITS, o centro de tecnologías lingüísticas vasco. Isto é para dicirme que teño que acabar. Pero doume dous minutos. Por tanto, temos a Universidade do País Vasco, con este centro HITS, a Universidade de Alicante, e a Universidade de Alicante, perdón, para incluir a variante valenciana do catalán. Entón, aquí, neste proxecto ILENIA, os objetivos que temos nós, basicamente, é crear grandes cantidades de corpus de galego, portanto, é o que estábamos facendo até agora, pero neste caso, co objetivo de crear grandes modelos multilingües, tipo GPT-3, ou GPT-4, se queredes, para poder aplicarlo a diferentes tarefas. E eses modelos multilingües teñen que ter como mínimo as linguas ibéricas, as linguas oficiais, probablemente tamén co portugués. Aquí temos un exemplo do que sería pois o estado da arte, os modelos multilingües actualmente. Isto é algo parecido que ten Bloom, bueno, o que tería un gran modelo de lingua hoxendía normalmente multilingüe, ten máis da metade en inglés, do texto está en inglés, e despois o resto está dividido en outras linguas, algunhas aparecen un poquinho máis que a outras. Aquí coloquei o galego con moito máis do que ten, realmente isto é unha estimación, Puse 0,8, pero ten varios ceros máis. Puse 0,8 para que se vise un poquinho, porque se ponía 0,8, por cuestión de visibilidade, pero ten moito menos, Entón, a idea agora co proxecto ILENIA é crear modelos multilingües onde se estabilice, onde haxa un equilibrio moito maior no reparto das linguas, non? Como vedes aquí. Esa é a idea.
para que funcionen tamén en inglés, como en euskera, como en castelán, como en galego, etc. Estamos colaborando co CESGA, o CESGA está nos a axudar ten a infraestructura para que podamos facer os treinos destes grandes modelos, aínda que tamén a traballar con Barcelona Supercomputing tamén utilizamos o Mare Nostrum, non só Finisterra. E aquí, bueno, xa temos un prototipo dun modelo de, tendes aí, de 1,3 de 1.300 millóns de parámetros con máis de 2.000 millóns de palabras, só en galego, tanto con diferencia o corpus máis grande, máis compilado en galego, con moitísima diferencia, evidentemente, e xa temos algún resultados que comezan a ser interesantes. Isto é un modelo aínda sin afinar, é un modelo base, pero cal aínda se lle poden facer preguntas, e máis ou menos pois dá respostas, dá respostas coherentes, e sobre todo utiliza por lo menos neste momento estamos avaliando xa de unha forma máis cuantitativa, pero xa cualitativamente ten unha cualidade de lingua moi bastante grande. De feito, moi poca xente escribe tan ben como este modelo en galego, porque todos escribimos realmente mal en galego, porque no, de feito non sei como escribe tan ben, sendo os datos que lle damos tan malos. Evidentemente realmente escribimos fatal. Isto daría para máis cousas, pero quería... Vou acabar con isto, vou rematar con isto, nada máis. Como queremos que se xa o proxecto? Pois, nos creamos os recursos de calidades, disponibilizámolos con licenzas abertas, visibilizamos con demostradores e protótipos, hai que identificar aí, sí, en colaboración con axentes externos, con empresas e organizacións, necesidades e oportunidades, e o ideal sería pues, que ao final que o proxecto sempre continuase pues, nunha especie de living lab onde se impulse a industria das tecnoloxías lingüísticas e onde pues, aí, por fin tamén o galego pues, se xa central, ¿no?, nese impulso, pero sobre todo que haxa un tecido de desenvolvemento das tecnoloxías lingüísticas potente aquí no noso país. Sempre utilizando, claro, evidentemente, as estrategias de IA e PLN fiables, ¿no?, que agora a Unión Europea está definindo. E con iso nada máis. Grazas pola atención. Paseime 5 minutos. Dixe moi ben, Pablo. Sí, porque dixaste 6 minutos. Dixe moi ben para preguntas. Entón, sabedes que tenes que usar o micro que queira falar, que se identifique nada brevemente e a continuación brevidade. Que quere preguntar algo? Aquí, por favor. Sí, a miña pregunta é como fixeches a adaptación do portugués ao galego? Adaptación, sí. Adaptación, pois, con unha ferramenta que translitera a ortografía. E ao mesmo tempo con dicionarios para cambiar palabras léxicas. É dicir, o que se mantivo foi con esa transliteración, mantivose bastante a sintaxe do portugués, o que lle dá ao galego máis riqueza. De feito, unha das cousas que non comentei, eu creo que ese bon galego tamén que temos, a veces ven un poquinho dese portugués transliterado, que che dá riqueza nas consuncións, nas expresións, que o mellor no galego formal, por un lado está moi castellanizado e por outro lado moi ríxido ás veces, porque non, queiramos ou non, somos unha lingua que está moi, moi influenciada por outra, e encontrar a outra lingua galega internacional que axude
a moldear a nosa, eu creo que é mellor, é dicir, dalle un, é dicir, o portugués dalle ao galego unha certa liberdade, máis variabilidade, e ao mesmo tempo pois vai afastando os castellanismos que temos no galego habitual. Pero bueno, a idea é a resposta concreta é utilizamos un transliterador, é dicir, e despois sustituimos o léxico portugués por léxico galego. Hola, son José Ángel. Quería preguntar, antes mostrabas un modelo xerativo conversacional, como facedes para realizar a avaliación destes modelos? Porque realmente estes modelos, cada vez que lle preguntas, respondenche de unha forma diferente. Entón, entendo que pode ser complicado avaliálos con respecto a uns datos de adestramento. Sí, bueno, eso é todo un tema de investigación, a avaliación destes modelos. Hai que distinguir dous tipos de avaliación. Unha avaliación que vamos a facer agora dos modelos base, que é o que temos agora, non temos os modelos aínda adestrados ou afinados para diálogo, para outras tarefas, como responder a preguntas, aínda non están afinados para iso. Imolo facer, forma parte do proxecto Ilenia e de outros proxectos que podemos levar en paralelo. Entón, para ese sistema de diálogo hai datasets, hai unha serie de conxuntos de datos de avaliación que podemos traducir para galego e entón podemos utilizálos, que xa son máis ou menos convencionais, se utilizan para avaliar outros modelos. Pero eso son para tarefas concretas, hai dataset para o que non hai é para a calidade do modelo en como que temos agora, o modelo xenérico, o modelo base, chamanlle fundacional tamén, bueno, ten moitos nomes. Para aí o que estamos facendo e tamén fixeron no BSC, foi con eles que definimos ese protocolo, coller de textos que non foron utilizados no treino, iso hai que distinguilo ben, porque, bueno, xa sabedes, no teste, cosa que non se está facendo moito, porque estes modelos tipo ChatGPT colle de todos lados e depois hai xente que os avalía con cosas que se foron utilizados para o treino, pero neste caso, nos, como é controlado por nós, sabemos, non, isto non estaba no treino. Collemos textos, quitámoslle unha parte, quitámoslle a parte primeira, a parte final e unha parte no medio. E pedímoslle que autocomplete o modelo esas para cada documento esas tres partes, o sea, a parte toda a partir da parte primeira que autocomplete, se quitamos a parte e se só colocamos a parte final tamén lle pedimos que complete para ver o que di e mesmo no medio, o sea, cando collemos unha parte do medio dun documento, tamén lle pedimos que o complete. Son tres perspectivas un poquinho diferentes, a máis lógica é a primeira, pero a outra tamén ten certa lógica, porque a primeira é completar o que seguiría, non? Non ten moito sentido completar algo que non foi dito, pero sí que ten sentido saber o que o modelo di da parte final dun texto. Bueno, e entón, eso, extraemos esas cousas automáticamente, pero claro, depois a avaliación feita manualmente segundo 5 ou 6 criterios que son tipo lingüístico, diferentes niveles lingüísticos, despois de coherencia, despois se hai problemas de factualidade, bueno, hai unha serie de criterios que son avaliados manualmente para cada unha desas extraccións. Pero aí hai moito que pensar aínda como avaliar. Sobre todo como automatizar iso, porque claro, por agora esa parte está se facendo manual e... Hola. Cando dis que ao facer a transliteración do portugués o galego colle riqueza que parece que fala mellor que nós, eu fago o silosismo de que o galego o que se quere chegar non é un galego civil que pode falar non é un replicado galego da calle. Isto é certo. Se é certo, con que criterio queredes chegar a un galego diferente? Grazas. Vale. A ver.
con qué criterio? Claro, aquí esto xa é, xa é unha pregunta moi, moi lingüística, moi de, mesmo de normalización lingüística. Bueno, nos buscamos, claro, criterios lingüísticos de calidade. Hai diferentes niveis de lingua e podes nestas avaliacións é o que facemos. Vemos un pouco, bueno, que riqueza lexical ten, si contén infinitivos conxugados, si coloca ben os pronomes, etcétera, etcétera. Esos son criterios, vamos a decir, gramaticais, lingüísticos, que podedes estudar mesmo na escola, en galego. Esos son por agora ese é o objetivo, que escriba desa maneira. ¿No? Ora ben, iso é un objetivo que temos actualmente. Evidentemente, temos textos de blogs, textos informais, pódese crear modelos, pero para iso sería afinando este podemos crear un gran modelo que conteña o maior número de textos posibles, pero podemos afinalo con texto, vamos a decir, informal. E entón ese, e aí sí, e aí ese modelo, pues, tería pues, todo o que o mellor todo o que pode ser interesante para unha comunicación moito máis informal. Outra cousa é que, pero iso xa sería un debate, se esa informalidade debe conter pues, que se coloquen malos pronomes ou esas cousas, que non o sei, eso xa é un debate, porque evidentemente hoxe en día o galego informal está cheo de castellanismos, evidentemente. Realmente ainda non estamos nese debate, pero sí que chegará e debe chegar. ¿Eh? Debemos de reflexionar sobre iso e ver que tipo de modelos vamos xerar e non só, é dicir, non só xerar unha lingua formal hipercorrecta, sino buscar outro tipo de rexistros. Claro, claro. Pero bueno, ainda non estamos aí. Veciñas. Bueno, temos que liberar a Paco, pero non sen darle un voto. Gracias.